entrevista. José Manuel Vigas, muy buenas tardes, ¿qué tal está? Muy bien, ¿y vos? También, había tiempo que no hablaba con vosotros, las cosas como son. Depende un poco de vos, de que venga por aquí en visita pastoral cada seis meses o con algo más de frecuencia, pero bueno, eso es cosa de vuestra dirección. Dime. Alguna ocasión, también os hemos llamado que vosotros no pudo. Pero bueno, dejemos eso aparte. Señor Beiras, ¿teño leído algún titular na prensa galega? ¿Es cierto que está pensando en imitar a su presencia pública, dejar de estar en primer plano o no? ¿Cómo es eso? Ti ainda non aprendiches que hoxe en día os xornais hai que lelos como os leíamos no franquismo. Que pasa que vos sodes moi novos e non tedes memoria daquelo. A ver, no tempo do franquismo había que ler os xornais pensando, bueno, este é o que dio o xornal. Calquera sabe o que será verdade. Pois pregunto. Esa información non se fixo, ni se consultou, ni se contrastou conmigo. Xa non é a primeira vez. E polo tanto, bueno, pois será que teñen moita presa en sacarme do medio, pero non teño pensado semellante cousa. O que teño é decidido que non vou estar ao mesmo ritmo, porque tive un aviso importante e de morto non valgo para nada. Eso teño moi claro, non? E por outra banda, pois levo dous anos infernais implicado nun proxecto e unha aventura, no sentido propio da palabra, no que eu non tiña pensado en absoluto asumir roles que logo, de alguna maneira, se me forzou a asumir amablemente, cordialmente, fraternalmente, pero que sí, que se me empurrou a asumir, concretamente, estar outra vez no Parlamento, ¿no? Non tiña pensado para nada. Eu prefería predicar polo país adiante que predicar no deserto parlamentario. Entón, eso levou tamén aparellado pois moita implicación nunhas dinámicas que son as dinámicas características das formacións políticas en formación ou das formacións políticas en crisis. Como estamos nunha crisis integral, porque iso é o que a veces non se ten en conta, que estamos nunha crisis sistémica, que estamos nunha fase de caos sistémico, como decían Giovanni Arrighi e Manuel Wallerstein, o que pasa é que decir estas cousas na radio pode sonar a pedantería e por outra banda que ninguén sabe de que vai, pero é así. Entón, eso afecta a todas as instancias, a todos os niveis da sociedade. E ten intención de continuar predicando, sí, vostede, sí, como voceiro nacional da Nova despois da próxima Asamblea Nacional, que está aquí al lado, no mes eso ten que decidirlo a Asamblea Nacional. De todas maneiras, a proposta que vai agora no elaborada pola Comisión de Textos e pasada pola pola Comisión Permanente e agora ten que ir ás asambleas, na proposta que vai ás asambleas na segunda volta, non? Antes da no plenario, a proposta que vai esta vez é recuperar o deseño e o modelo originario de funcionamento, de elección e deseño dos órganos da Nova. É dicir, que únicamente se elixirá na Asamblea Nacional directamente por os militantes o órgano colectivo que é o colexiado, que é a Coordinadora Nacional, que ademais pois ten unha parte de dos membros que son elegidos directamente pola Coordinadora Nacional, pero outra parte vai ser elegida logo polas asambleas comarcais, e polo tanto non se vai elegir directamente pola Asamblea Nacional o portavoz nacional. Eso foi unha suxerencia miña que logo, ademais, desaparecerá esa figura. A un proceso de que se o portavoz nacional é como foi na primeira asamblea da constituinte de Anova, non se elixiu portavoz nacional, foi elixido cos demais órganos estrictamente executivos pola propia coordenadora nacional, por unha razón moi simple, é que a figura de portavoz nacional no deseño dunha organización como a Nova non é equivalente a dun secretario xeral dun partido, non é logo ese secretario xeral o que designa unha executiva, etc. Non ten poder executivo personal, etc., etc. Entón, na trayectoria deste último curso político, digamos, dende o verán pasado até hoxe, o que pasou que por unha serie de episodios que se deron dentro da Nova, houve momentos en que eu tiven que asumir funcións
para reorganizar as cousas, para relanzar, propias máis dun secretario xeral que dun portavoz nacional. En esa asamblea espera que se chegue un acordo mayoritario en ANOVA sobre a estrategia política de alianzas futura. Normalmente nas asambleas sempre se chega a acordos mayoritarios. Outra cousa é que se chegue a acordos de consenso. Bueno, pero sí, sí. A mí o que me preocupa non é o que se chegue na asamblea de ANOVA. Non, a mí o que me preocupa, o que me interesa, é que esta asamblea peche definitivamente o proceso constituinte de ANOVA. ANOVA é unha organización dun deseño completamente novo, completamente diferente. O seu funcionamento é completamente diferente. Que pasa? Pero é completamente diferente, pero feito con contingentes de cidadáns que se integraron, que militan, que a maior parte deles procedemos de experiencias, de trayectorias de militancia en organizacións de corte clásico, convencional, como que irades. E incluso, pois no caso do BNG, que saliu no ano 82, foi completamente innovador, despois foi derivando a partir de máis ou menos do ano 2000 hacia outro tipo de organizacións. Entón, que ocorre? Que estás construindo unha organización de novo diseño, de nova cultura política, con moitos contingentes que proceden da outra. Entón, a mí me importa que se idea remate a ese proceso, ou guarre ou xo. Perdone que lle interrumpa, que sí, se interrompe, porque senón eu enrollo me non fala máis Falando de novas formas políticas de autoorganización, de organización, supoño que ve con moita simpatía o fenómeno este das mareas e dadas, que no fondo, corrixame claro, se me equivoco, é equivalente a Fronte Ampla que vostede leva defendendo anos, non? É a base da movilización cívica, a base cívica dunha Frente Ampla. Eu levo predicando moitos anos. O libro que saiu este inverno, que se chama Exhortación a Desobediencia, trata destas cousas, fai un seguimento, son artigos dende hai máis ou menos 6 anos. Claro que sí, porque eu levo tempo a predicar, si queres decirlo así, que estamos nunha fase de crise do que son as institucións políticas, de descrédito da chamada, mal chamada clase política, eu sempre dixen así, porque o estamento político é un estamento, non é unha clase social. Aí ven o da casta, non? Sí. Que tamén utilicei eu, pero aproveito para darte un dato. Sí. Sabes quen foi o primeiro que chamou casta a clase política española? Dígame. Pérez Galdós, 1912. Eu teño a cita esa que me mandou un amigo, un gran amigo, que además está en todo, que é Antonio Domènech, o editor, sí, da revista Digital Sin Permiso, que é catedrático de filosofía política en Barcelona. Pérez Galdós falaba da casta política e además facía un pronóstico que iba a pasar con esa casta política perfectamente aplicable. Logo falamos da casta e do que acuñou esa expresión en termos modernos, sí, non? Aquí en galego España sempre se dixo caste, como caste, as castes de uvas, pero... Correcto. Pero quería preguntarle, señor Beiras, vostede é consciente de todos os hitos de que, male a estas mareas cidadas, a situación é semellante, senón idéntica, a das anteriores eleccións europeas, aos meses previos? Claro, explícome, porque o BNG persiste no seu veto a calquera tipo de coalición con forzas de carácter estatalista, nomeadamente Esquerda Unida, díxome aquí a semana pasada, señor Renzi. Pues quen siga teimando niso terá que apencar con as consecuencias. É unha grave responsabilidade. Outro día estábamos aínda comentando eso, Yolanda Díaz e Maiseu, o primeiro día que eu me incorporei de facto ao traballo parlamentar, xantamos xuntos no Parlamento. Coincidíamos ampliamente, pero que eu son ainda máis rotundo, porque é a miña experiencia. Eu teño unha experiencia máis dilatada que a de Yolanda Díaz. Ao fin e ao cabo, Yolanda Díaz podía ser a miña filla, non? Entón, a miña afirmación é a seguinte: o motor está na sociedade civil, a cidadanía que conseguiu esto, liberarse do estupefaciente, e entón asume o protagonismo dos seus propios problemas, autoorganízase e actúa pasando do que son as institucións políticas e as clases políticas. Esa é a base de calquer alternativa rupturista. As forzas políticas que estamos ou decimos estar na esquerda, no nacionalismo emancipador, etc., por lo tanto, a prol do que un ruptura con un regime que temos diagnosticamos como putrefacto, como está nunha fase terminal equivalente da primeira restauración borbónica a finais dos anos 20, etc., o que temos que facer é aportar o que sabemos aportar, que aportar complementos de forza e de ideas, suxerencias de orientación para catapultar unha instancia política, porque en
cambio a cidadanía non ten experiencia de traballar na instancia política estricta, pero sin pretensións nin de suplentala, nin siquera de dirixila no sentido dirixista ou de controlar moitísimo menos. Eso hai que integrarse aí, e se non se está por eso e se está por manter cada unha súa leira cos seus marcos sin moverse, ou por ser o galo do poleiro, entón isto, o fracaso será rotundo e a responsabilidade é enorme, e eso teño moi claro. Por eso precisamente en Aroma, en cambio, xa nos documentos que van a esta asamblea e xa dende o mes de xuño está a liña de apoiar todo este momento cidadán e de integrarse apoiando sin pretender dirixilo, pero contribuindo a darlle orientación, porque sí que se pode dar orientación. As formacións políticas teñen, pues, teñen elaborados esquemas ideolóxicos que son importantes, e eses son complementarios entre sí, porque son dentro do ámbito, digamos, da emancipación, da recuperación das liberdades, da recuperación do que serán os valores de republicanos e democráticos que están completamente fora. Eric Hobsbawm, no seu libro sobre o curto século XX, chamalle así, unha cousa que di, hai unha frase que di: a crise non é só económica, non é, só, é unha crise dos valores, dos valores que lograron impor os modernos frente aos antigos, é dicir, os revolucionarios franceses de en diante frente ao antigo réxime, e eso está en crise, por lo tanto hai que recuperalos, e eso significa protagonismo outra vez da cidadanía, o concepto de cidadán. Mire, neste espazo público da esquerda rupturista, tras as eleccións europeas, constato a aparición como un vendaval tamén en Galicia de Podemos, de quen falábamos antes. Sí. Mire, cree que teñen un papel que xogar nestas eleccións municipais aquí en Galicia? Pregúntolle porque hai quen apunta que dende Podemos se tratará de evitar estes comicios para precisamente evitar pronunciarse sobre asuntos como a identidade nacional ou a lingua. Vostede como ve isto? Eu como vexo é que Podemos, eu incluo dentro do que acabo de dicir no comentario anterior, no precedente. É dicir, Podemos irrumpe en Galicia, moi ben, ten dúas posibilidades. Por unha banda, de derivar cara a un fenómeno populista. Existe ese risco? Home, todo fenómeno do carácter, todo proceso, tipo de Podemos, sí, corre ese risco. Na historia hai moitas mostras de eso. Por exemplo, ten en conta o que significou na Segunda República Española o lerrusismo. O fenómeno do lerrusismo. Si Podemos, por exemplo, cae no erro de apuntar a ir a gobernar sustituindo o PSOE, pero sin mudar o réxime, bueno, é responsabilidade deles. Son maiores de edad e saberán. Pero en cambio, si Podemos contribúe precisamente o que estamos dicindo a artellar unha gran alternativa agora que as municipais, naturalmente en Galicia ten que ser en clave galega, porque somos unha nación sin Estado, hasta estamos recoñecidos na propia Constitución. Eso non significa asumir o nacionalismo, pero sí asumir a defensa dos cidadáns en clave dunha realidade sociopolítica que o pobo, a nación galega, a cultura galega, etc. Bueno, pero sobre todo tendo en conta que do que se trata é de isto, que lle saia o tiro pola culata ao Partido Popular si leva adiante RQR a súa tentativa anticonstitucional de so da lista máis votada, porque sería precioso que ao final o PP cos seus votos ten a maioría absoluta, exerce como unha dictadura, saca adiante esa lei, moi ben, de acordo, a lista máis votada, é que se atope con que a lista máis votada non é el. Entón, esa é a resposta inteligente, e esas forzas políticas, sexa Podemos, sexa BNG, sexa Esquerda Unida, sexa Nova, calquera que sexa no ámbito de Galicia en concreto, pois ten que telo moi claro. Claro, e nós imos apostar por eso rotundamente. Por lo tanto, con Podemos hai que contar, sempre que Podemos quera xogar esa baza, pero eso é responsabilidade dele, xa non é nos. Señor Beiras, mire, non esquezo o sucedido esta semana en Cataluña. Vostede leva tempo describindo unha implosión do chamado, do denominado réxime borbónico. Como incardina, como sitúa en todo isto o que acabamos de ver na diada en Cataluña? Pois que o torpedo máis gordo ao réxime político actual, porque a clave do réxime político actual está en algo que casi nunca se aborda directamente, non se analiza, non se disecciona como debido. O fraude da transición está fundamentalmente no feito de que se reinstaurou a monarquía borbónica e arreglo con arreglo a lei de sucesión de 1946, unha lei franquista imposta polos aliados, fundamentalmente os norteamericanos, un proxecto que xa estaba en documentos secretos que Joan Garcés recuperou nos anos 80, están publicados en anexo, un libro seu,
E que significa que, por lo tanto, nós tiñamos que, cando eu estudié Derecho, tiñamos que estudiar esa lei de sucesión e a lei do referendo. Esa é a clave. Por que? Porque unha monarquía borbónica é incompatible co recoñecemento de existencia de varios suxetos políticos de soberanía no ámbito do Estado español. Por lo tanto, co carácter plurinacional do Estado. Esa é a clave. E ese é o problema que dá lugar a que, por lo tanto, cando dende España, a España estricta, dende o poder da dereita española, cavernícola, como ignoran e son capaces de practicar o principio da alteridade, de que existen outros que somos diferentes, aínda que esteñamos dispostos a convivir nun mesmo Estado, sempre que sexa plurinacional, entón, naturalmente, que a consecuencia é que un pobo que ten a capacidade cívica que ten Cataluña e o pobo catalán, o que dice, si me votades fora, voume. A min, eu non vou estar aquí á forza en as condicións que me poñades. E nada máis, isto é moi simple. A diferencia, por exemplo, aínda hai poucos días salía nun titular de prensa a reina de Inglaterra dicindo, máis ou menos, que o pobo escocés ten dereito a decir o que queira, pisto nudo. Aquí, en cambio, que din os povos catalán non ten dereito a decidir nada. E por isto son demócratas. Estamos a fora do noso tempo, pero non me resisto a deixar de preguntar se cree que este debate chegará aquí a Galicia. Está en Galicia dende hai moitísimos anos. Outra cousa é que se lle poña a sordina. Outra cousa é que onde hai os debates eses e onde se formulan estas ideas, as análises que estou facendo agora, levo anos facendo, as que teñen difusión ou teñen difusión. O que sexa maioritario da sociedade, non? Si, mira, non. Polo aparato de poder que censura o que lle importa. E polo aparato de poderes mediáticos, empezando polos poderes mediáticos públicos que non son públicos. Porque os instrumentos de comunicación públicos galegos, propios galegos, hoxe non son públicos, están privatizados por un partido que se utiliza por seus intereses. Eu levo 6 meses sin vir aquí. Dende que empezou esta legislatura viña en varias veces. Son o portavoz da terceira forza política, do terceiro grupo parlamentario no Parlamento de Galicia. É normal? Non é normal. Dame igual, non estou reclamando nada. Pero eso sí que dá lugar a que a xente perda a súa conciencia e identidade. Vamos a ver, dou-vos un dato. Eu vivín, e vos tamén, porque para eso sí que tedes edade. Os anos 80, 70 e 80, a diglosia iba en retroceso, claramente. Dende mediados dos anos 90, a diglosia volve outra vez. E a diglosia é un sinónimo de que somos unha colonia. Hoxe estáse traducindo ao galego, estáse traducido a piques de editarse en galego, o retrato do colonizado de Memmi, de Albert Memmi. Ele era no ano 1962 en Francia. Ali non vi retratado un arxerino, vi retratado os galegos. Entón, todo isto, eu cada lugar que en Galicia non é igual que en Cataluña. Ah, pero que aquí ese debate está, claro que está, e está no ideario. A ver, cando se explican polos medios de comunicación públicos galegos cal era o ideario de Castelao? Cando se fai unha análise adecuada en coloquios públicos de o que digo sempre me realiza? Pero o análise de todo o que foi da xeración nos, da xeración das Irmandades da Fala, non se dá a coñecer. Ignórase pola ciudadanía. Entonces, se aqueles que crearon a conciencia da identidade cultural, da identidade como povo, dos dereitos políticos, que a mes sempre apostaron por artellamentos confederais ou federais soberanistas dentro do Estado español, non por marcharse, evidentemente que como podes pedir que en realidad dices que este pueblo non sei que, este pueblo é o resultado do que se está machacando nel, estupefaciente, con avionetas como se fose produtos agroquímicos ou como se chamen para acabar cos carabello a pataca. Estábamos forazado noso tempo, xa dice o señor Viras. Bueno, pues estábamos forazado tempo, que había pouco tempo. Había, rematou. Pois antes, déxeme decir tamén a mí unha cousa, unha pequena cousa, por aclarar. A vostede, pero tamén a audiencia. Vostede ven aquí coa mesma frecuencia coa que ven en o resto de líderes políticos. E rétolle a que mire o listado a relación de entrevistas do resto de líderes políticos. Pero exactamente que a mesma frecuencia, señor Beiras. Boa tarde. Non plantexo ningún arreo comparativo. Entón tedes que reflexionar sobre con que frecuencia se nos dá a oportunidade de falar das cousas importantes. Que lle vaya ben, señor Beiras. Boa tarde. Gracias a vos.